O proceso de desmantelamento da sanidade pública que acomete o Partido Popular atinxe tamén as infraestructuras dos hospitais. No Meixoeiro, en Vigo, as pingueiras e filtracións de auga obrigaron a fechar un 10% de camas que son derivadas, como non, a sanidade privada. As centrais sindicais, entre elas a Ciega Saúde, realizaron este pasado día 20 unha concentración de protesta no interior do hospital onde denunciaron esta situación, auténtico reflexo do modelo sanitario e social que pretenden os ultraliberais do PP.